poucos metros do asfalto, o patrimonio natural da contorna da Torre de Hércules sorprende os membros do Club de Ciencia. Vimos aquí a de paseo por aquí pola Torre de Hércules e vimos a veñen a enseñarnos así un pouco sobre fauna e flora. Os rapaces que viven nos entornos urbanos, como pode ser aquí mesmo na Coruña, teñen privilexios tan cercanos como pode ser esta zona do campo da Torre e que o mellor só veñen aquí a ver un pouco o propio monumento histórico e volta para casa, sen dar un percorrido pola torre con todas as ventaxas que iso pode levar. A sabedoría ambiental do Grupo Naturalista Habitat guiou este paseo agreste que transcorreu devagar, con paradas continuas para observar as aves no seu medio. As que máis me chamaron a atención foron as gaivotas que vimos, as clases de gaivotas. Eu, por exemplo, hai unha gaivota que se pousa sempre na ventá da miña casa e só veo as mesmas, pero non sabía que había outras especies tan distintas e ademais tan pequenas de distintos tamaños. Aquí tenemos varias especies de gaviotas. La gaviota máis común que tenemos aquí, que é a que cría en ciudad, dentro, é a gaviota pati amarilla. Pero luego marinas también tenemos la gaviota sombría, que se diferencia de la gaviota pati amarilla principalmente por su color, es mucho más oscura, por eso tiene el nombre de gaviota sombría. Me chamou moita atención un paxaro que era uno que levantaba co pico as rochas e buscaba comida, me pareció moi interesante. Tamén repararon nas peculiaridades da flora que habita neste lugar, golpeado polo vento e polo Atlántico. Esta zona hace 50 años eran huertas. La ciudad estaba allí, pero no estaba tan cerca, y aquí se cultivaban productos de huerta. Había vacas y había ovejas. Axiña volverán á biblioteca con toda a información recompilada para seguir investigando no seu club de ciencia. Este club surde, pues, ahora mismo yo non sabería, pero hai uns 7 anos tranquilamente, e bueno, foi un pouquiño evolucionando, e agora o que facemos é cada ano centrarnos nunha temática concreta e bueno, traballar tamén con asociacións e organizacións do entorno que nos podan axudar a darlle un pouquiño de valor engadido ao tema da biblioteca, porque nos poñemos, digamos, os recursos, todos os libros que temos a disposición e tal, pero eles dan, pues, ao mellor ese enfoque un pouquinho máis científico de cousas que a nos, lóxicamente, se nos escapan. Parece moi interesante. Apréndese cosas, tamén coñece amigos, divértome moito. Unha proposta divulgativa das bibliotecas municipais.